As pequenas e pequenos saharauis da provincia de Pontevedra que durante este verán están desfrutando do programa Vacacións en Paz foron recibidos esta mañá pola subdelegada do Goberno da provincia, un acto onde os máis pequenos tiveron voz e puideron expresar o seu agradecemento e tamén os seus desexos. Hola, me llamo Karima, vivo en Beluso Bueu y gracias por cogernos aquí en Galicia y gracias a las familias también el que nos cogieron aquí y ojalá que si podemos, todos los niños saharauis queremos que nuestro país que sea libre. Queremos chicos de Sahara, estamos aquí, todos gracias, chao, chao. Unha das nais destes pequenos tamén quixo agradecer a colaboración por parte do Goberno e a recepción nesta xornada. Gracias sobre todo polo apoio e colaboración, decir que este é unha causa política, a problemática saharaui. Sabemos que podemos contar co teu apoio para buscar unha solución. Entón, pois nada, un poquinho en nome de todos, moitas grazas. E dende a Asociación Solidaridade co Pobo Saharaui convidaron a Maica Alarriba, a subdelegada, a viaxar aos campamentos para coñecer de primeira man a realidade na que viven estes pequenos. Eu aproveito para invitar a Maica Alarriba que, si pode, que nos acompañe aos campamentos onde será recibida con un total cariño, de verdad que sí, e que creo que lle vai a facer tamén ben na súa trayectoria, porque é certo que os saharauis non teñen nada, é certo, pero teñen o máis grande, teñen un gran corazón, teñen solidaridade, transmiten paz, transmiten loita, transmiten enerxía, transmiten tantos valores que nós tamén tiñamos antiguamente nos nosos avós, non? E que algúns se foron perdendo que de verdad que fan falta. Un acto que rematou da maneira que máis lles gusta aos pequenos, cunha merendola e zumes para todos na subdelegación do Goberno.